Ben, moi bons días. Benvidas, benvidos a este acto inaugural da segunda edición da Xornada Interuniversitaria Galega de Innovación Docente que vai ter lugar este ano na Universidade de Santiago despois de que o ano pasado a primeira edición tivera lugar na Universidade da Coruña e supoñemos que como preludio da que para o ano que ven se celebrará na Universidade de Vigo. Acompáñame nesta mesa inaugural José Antonio García Naya, director do Centro Universitario de Formación e Innovación Educativa, CUFIE, da Universidade da Coruña, e Alfonso Lago Ferreiro, vicerreitor de Titulacións e Innovación Docente da Universidade de Vigo. Ben, vai dirixirse a vos en primeiro lugar José Antonio García Naya. Ten a palabra. Moitas gracias, señor vicerreitor, estimado vicerreitor da Universidade de Vigo, asistentes a este acto, persoal da organización, moi bons días a todos. Antes de nada, gustaríame disculpar a asistencia do vicerreitor de Titulacións e Internacionalización da Universidade da Coruña, que me transmito-vos un saúdo no seu nome, non puido vir por motivos de axenda de última hora. Eu quero facer unha intervención moi curta, porque todos estes actos son curtos mellor, e o vicerreitor xa nos dixo que as axendas apretaban. Solamente vou a falar de tres cousiñas moi breves, os agradecementos, parabéns, e vou pedir un desexo. Os agradecementos son a toda a xente que estivo involucrada na concepción e organización desta xornada, desde xa fai uns anos que se ven dándolle voltas ao tema, que, como ben dixo o vicerreitor, pois o ano pasado fixemos a primeira edición na Universidade da Coruña, agora estamos aquí na Universidade de Santiago, e non quero poñer presión para o vicerreitor da Universidade de Vigo, pero esperamos poder ir ali para o ano que ven. Os parabéns para a xente que organiza estas xornadas, porque xa podemos dicir que son un éxito, porque xa todos vimos que hai unha parte que se desenvolve de xeito virtual, que medrou significativamente con respecto á edición pasada, que xa consideramos que estivera moi ben, pois que hai máis traballos presentados, e, sobre todo, hai moitísima interacción na plataforma, estáse, eu creo que, construindo unha comunidade de docentes que, ainda que estamos espallados pola xeografía galega, pois xuntámonos nese espazo virtual e tamén aquí, esperemos que para o ano que ven en Vigo, pois unha vez ao ano non está de máis vernos as caras. Entón, parabéns tamén para toda esa organización. Simplemente remato cun desexo, pedir que as institucións, empezando polas nosas universidades, lle concedan á docencia o papel que merece. Eu creo que esta comunidade que se manifesta aquí nas Xornadas Interuniversitarias Galegas de Innovación Docente demostra que hai unha comunidade, unha parte da comunidade universitaria está apostando claramente polo papel da docencia na universidade. Eu creo que iso é algo fundamental, e dai o meu desexo, que é que toda esta innovación que se está facendo, unido tamén a outras iniciativas, fai unha semana estábamos aquí, unha xornada estábamos aquí nas xornadas de aprendizaxe e servicio, tamén aquí na Universidade de Santiago, creo que todas estas iniciativas teñen que pasar xa, deixar de ser iniciativas de xente, vamos a decir así, moi interesada, con moita iniciativa, e pasar a incorporarse ao deseño dos plans de estudo. Eu creo que isto é algo que ten que empezar a acontecer xa. Ese é o meu desexo, e con iso cerro a miña intervención. Moitísimas gracias a todos os asistentes. Pois toma agora a palabra Alfonso Lago, vicerreitor de Titulacións e Innovación Docente da Universidade de Vigo. Moitas grazas, vicerreitor e profesorado Ernesto, director do Centro de Formación e Innovación Docente da Universidade da Coruña, José Antonio, participantes neste evento, asistentes, bo día a todos e todas. É un placer estar nestas segundas xornadas interuniversitarias galegas de innovación docente
porque vexo que pouco a pouco as tres universidades públicas galegas estámonos imbuindo no que é unha parte importante, como dicía José Antonio, que é a docencia, e dentro da docencia a innovación docente. O ano pasado as jornadas na Coruña tiveron bastante asistencia. Hoxe, aquí, inda que a aula é moi grande, é un pouco perigosa, sobre todo para os que estades moi arriba, pois hai bastante xente. Espero que nas jornadas do vindeiro ano na Universidade de Vigo tamén estemos ali bastante xente. Porque estamos frente a un contexto de transformación global, tanto no campo digital como no campo da demanda laboral, como incluso dentro dos perfis dos estudantes. Por lo tanto, eu creo que nós, como universidades públicas, as tres universidades públicas galegas, temos que facer un esforzo importante en adoptar uns enfoques pedagóxicos diferentes, que fomenten a aprendizaxe significativa, colaborativa e, por tanto, adaptable. Podo poñer, por exemplo, porque tamén creo que ás 12, me parece que vino ao programa, que hai un debate, unha mesa sobre a avaliación para a mellora continua da docencia, donde vai participar un profesor do Departamento de Pedagogía e Didáctica da Universidade de Santiago de Compostela, que participa nun proxecto concedido polo Ministerio na convocatoria de transformación digital xunto con profesorado de filoloxía inglesa desta universidade e dous departamentos que somos Enseñería Telemática e Tecnoloxía Electrónica da Universidade de Vigo. Co cal creo que esta colaboración para intentar facer recursos educativos que poidan favorecer ese aprendizaxe, creo que debe ser o camiño que temos que seguir. Ademais, esta innovación docente non somente enriquece o ensino-aprendizaxe, sino que debe ser ou responder ás necesidades das novas xeracións de estudantes cas que nos vamos a topar, que son completamente diferentes a como éramos nós. Realmente a incorporación destas ferramentas digitais, de metodoloxías activas e, sobre todo, de darlle un enfoque á docencia dun desenvolvemento de habilidades transversais. É moi importante a comunicación efectiva. Eu sempre lle digo aos meus estudantes, cando diseñan un circuito electrónico, digolle moi ben, faz o equipo electrónico. Funciona, verdad? Sí. Bueno, pois a ver ora que faz para vendelo, para poñelo no mercado, porque hai que poñelo no mercado. Está moi ben no laboratorio, pero hai que poñelo no mercado. E hai que dicirlle á sociedade cal é o que diferencia este produto do que hai no mercado. Por outro lado, tamén o traballo en equipo. A sociedade o que nos está pedindo é que traballemos en equipo, que fagamos pontes entre diversos ámbitos de coñecemento. E logo, outro aspecto que creo que se está perdendo hoxe en día, pero tamén é unha opinión persoal, que é o pensamento crítico. Estamos moi dirixidos, estamos olvidándonos un poquinho do que é o pensamento crítico. Pois desde este punto debemos fomentar a esos estudantes a unha maior autonomía e a unha maior preparación. E non quero, antes de acabar, porque teño a costume de poñer retos, e quería falar de 5 retos que ten a innovación docente desde o meu punto de vista. Ten moitos máis, pero 5 que creo que son importantes. 1. A resistencia ao cambio. O profesorado que está afeito a unha metodoloxía tradicional sempre é difícil que avance nunha nova estrategia pedagóxica ou de novas ferramentas. As tres universidades estamos horas inmersos nunha remuda xeracional porque en poucos anos vamos ter unha importante xubilación. E claro, dicirlle a un profesor destos, ahora tes que cambiar toda a metodoloxía, pois moitas veces costa. E aquí poño o segundo reto que está relacionado con eso, que para a innovación docente necesítase capacitación e recursos. É dicir, ese profesorado tense que formar nunhas novas ferramentas, tense que formar nunhas novas capacitacións pedagóxicas. Por lo tanto, as universidades temos que estar aí para propoñer unha formación continua a través dos centros que temos nas tres universidades que creo firmemente que debe ser cada vez maior, que temos que apoiar estes tipos de centro. O terceiro reto que plantexo, que tamén está relacionado con estes dous anteriores, é que todo isto leva unha sobrecarga de traballo docente. É dicir, hai que facer un esforzo importante tanto en tempo como en deseño de recursos educativos. E aí sí que temos nós que facer unha pequena autocrítica e desde os gobernos das universidades temos que apoiar. E temos que apoiar con un recoñecemento de como sexa, pero con un recoñecemento de todo este traballo que se está a realizar. O cuarto reto que pode sair nestas xornadas que vai haber é o da avaliación do impacto. Medir o impacto real
das prácticas innovadoras na aprendizaxe non é doado. Eu teño feito algúns recursos educativos con toda a miña, co meu agarimo, todo moi ben, e depois chegan os estudiantes e dime, para qué? E digo, algo fallou. Algo fallou aquí na intermediación, porque se me din para qué, ou outra frase moi típica que non o vexo, pois vamos mal. Entón, eu sei que é difícil porque, claro, todos os resultados dependen moito de factores contextuais e, sobre todo, tamén da preparación propia do docente e do profesorado. E, por último, e para rematar, quería poñer un quinto reto que, por ser último, non é menos importante, que é a desigualdade de acceso. Toda a innovación docente leva consigo unhas ferramentas digitais e unhas infraestructuras que moitas veces non está ao abeiro de todo o estudante. Por lo tanto, solamente pido que cando se fan un diseño destes tipos de recursos, xa de por sí a fenda digital é bastante grande, pois non ampliar esa fenda digital. E cando poñémonos a pensar en todo este tipo de recursos educativos, que pensemos que teñen que estar diseñados cun enfoque inclusivo. Bueno, non me quero... a máis horas xa ven, acaba de chegar para a xornada inaugural o meu compañeiro de pupitre durante moitos anos en EN. E nada, agradecervos a todos a vosa asistencia, agradeceros tamén o traballo que realizades todos os anos para a elaboración destas xornadas, que non é sinxelo, e nada, esperarvos en Vigo o vindeiro ano, que ali os vamos a coller con moito agarimo, desde logo. Moitas gracias. Ben, pois, xa para rematar, vou vos dirixir unhas moi breves palabras. En primeiro lugar, de agradecemento moi especialmente ás persoas que forman parte do comité organizador. Organizar unha xornada desta natureza implica un traballo, unha dedicación, asumir riscos, e por iso quero destacar moi especialmente as persoas responsables do Centro de Formación de Persoal da Universidade de Santiago, do Centro Universitario de Formación e Innovación Educativa da Universidade da Coruña, que está aquí representada nesta mesa polo seu director, e da área de Formación e Innovación Educativa da Universidade de Vigo, que colaboraron para o éxito, estou seguro que así será, desta xornada. As persoas que me precederon no uso da palabra xa se referiron a necesidade de poñer en valor a dimensión docente da función universitaria. Creo que temos que recoñecer que vimos dun período no que este binomio tradicional docencia e investigación pois experimentou un certo desequilibrio en favor da actividade investigadora e de transferencia, que se traduciu seguramente nunha mellora no posicionamento das universidades españolas en xeral no terreo da investigación, pero si é certo que na cultura da organización introduciron algúns conceptos que desde o punto de vista, incluso desde o punto de vista lingüístico, son moi reveladores. Cando empezamos a falar todos de carga docente. La carga docente é unha mochila pesada que o profesor universitario ten que soportar como unha molestia para que lle dificulta, que estorba o que entende que é a súa misión principal, que é dedicarse á investigación. Non pretendo con isto decir que isto non que restarlle importancia á dimensión investigadora do profesorado universitario, pero sí é certo que se traduciu nun certo
desinterese pola dimensión, pola práctica docente. Creo que a Lei Orgánica do Sistema Universitario, moi recentemente aprobada, trata de restaurar, non sei se con ferramentas suficientes, pero trata polo menos de restaurar, cando menos no plano do discurso, ese equilibrio entre docencia, por unha parte, e investigación. En varias ocasións se refire á necesidade de que a dimensión docente, a dimensión investigadora, ademais, casi sempre di que inclúe a transferencia, non? Se valoren, se ponderen de maneira equilibrada, tanto nos procesos de selección de persoal, etc. Ben, por lo tanto, creo que este tipo de iniciativas, estas xornadas de innovación docente, creo que poden servir para colocar no centro da escena un asunto que é crucial, que é unha función esencial da universidade. Parece que deberá ser innecesario recordalo, non? Pero é un dos dous piares que dá sentido a esta institución. E por outra parte, querería aproveitar tamén a ocasión para destacar, digamos, esta dimensión interuniversitaria desta iniciativa. Creo que este tipo de iniciativas contribúen a cohesionar o chamado sistema universitario galego, que ás veces funciona como un sistema e ás veces non, pero creo que pode contribuir a reforzar ese lazo e esa cohesión entre o sistema universitario, dentro do sistema universitario, e a reforzar tamén a comunicación e a colaboración entre os seus docentes, que ás veces descoñecen, a pesar de que traballen en lugares moi próximos. Estou seguro, non sei, que hai algún verbo inglés en xerundio que pode servir para definir isto que ides facer aquí, que é compartir experiencias, aprender do que fan ben os compañeiros, escarmentar das malas experiencias que algúns seguramente podedes relatar. Aquí antes Alfonso estaba dicindo, hai algunhas veces que un vai coa mellor intención e se equivoca, non? Bueno, pois dos erros que cometamos uns, que poidamos aprender ou que poidan aprender as outras persoas. Creo que este tipo de actividades danlle moito sentido a unha iniciativa como esta, non? Entón, bueno, simplemente vos desexo que teñades unha moi feliz xornada. Eu non poderei acompañarvos porque teño que sair rapidamente, pero estou seguro de que a xornada será un éxito e nada máis. Entón, queda inaugurada a xornada e aproveito para presentarvos, aínda que non necesite moita presentación, o profesor Senén Barro, que vai pronunciar a conferencia inaugural Inteligencia Artificial na docencia. Como sabedes, o profesor Senén Barro é catedrático de Ciencia da Computación e Inteligencia Artificial na Universidade de Santiago, director do CITIUS, foi reitor desta universidade, é unha figura de referencia no ámbito da inteligencia artificial, que hoxe, en fin, un tema co que almorzamos, xantamos e ceamos nos últimos tempos, non? Eu creo que, estou seguro de que vai ser do vosso interese. Entonces, bueno, en 5 minutos comeza a conferencia, declaramos inaugurado isto, saímos discretamente do escenario e deixamoslle paso ao noso conferenciante. Moitas grazas.